pola nosa banda por parte do Bloque Nacionalista Galego decir que efectivamente vimos de dar o primeiro paso, de iniciar os trámites e o procedimento necesario para devolverlle ás lucenses e aos lucenses un goberno que nunca debeu estar en mans do Partido Popular, porque a vontade das lucenses, a vontade dos lucenses reflectida nas eleccións municipais, pois era claramente favorable a un goberno nacionalista e de progreso. Ese é o que vimos de facer agora mesmo nas oficinas da Diputación para atender tantos problemas como ten esta provincia, tantos problemas nos que hai que seguir traballando para facer para que sexa un goberno para todas, un goberno para todos, un goberno para todos os concellos independentemente da súa cor política. Xa digo, este é o primeiro paso, un primeiro paso que estaba na rúa, estaba no decir da ciudadanía que era necesario recuperar, que un goberno que nunca debera haber caído en mans do Partido Popular.